Eu desde ben cativo tiven interese polo mundo da música, mas houve dúas persoas na miña familia que me influíron decisivamente neste proceso, non? O meu pai xa tocaba a trompeta na banda de Merza, e logo na miña familia está a miña irmá que toca a flauta na da bandeira igual que a min. Si, dentro das miñas características podes destacar eso, non? Sempre me gusta facer as miñas cousas, aquí canto un piano, cualquier instrumento e... venga, sale todo, é fluido. Eu levo 8 anos no ámbito da música, toco o oboe e... sempre me gusta andar tocando nele. A xente pensa que para crear unha obra hai que seguir un proceso creativo bastante complexo, pero eu non me ciño aos convencionalismos. Teño unha idea, escribo e xa a partir de aí xa sale todo fluido. Escoito música clásica, rara vez escoito outro tipo de música. O que non me gusta moito é o reggaetón e a música este de pachangueo todo, non atrae. A mí gustaríame chegar a tocar nunha orquestra sinfónica ou banda municipal. Eso, non moito máis. Eu no meu tempo libre gustame xogar e ver fútbol. A festa é algo fundamental na miña vida. Estou estudiando agora primeiro de bachiller ali en Lalín e non fago moito nada na miña vida.